a Santiago, sí. Saben que é isto? Sí, isto é un abaco. Sabemoslo case, case todos. Isto eh, tamén é, é un abaco. O mellor pensan que Steven no non pega, que é o Museo Pedagóxico de Galicia. Pois non, estes instrumentos ou este instrumento segue a utilizarse en día na educación dos nenos. E o exemplo o... que non lo vai a explicar vai a ser o director dunha iniciativa que acaba de chegar a Santiago que se chama Nenos que non é unha pasantía, non é unha escola, pero si se ocupan, ou si é unha escola, pero non unha escola tradicional, o xeito que podemos entender a escola de, de educación básica, é algo que potencia a creatividade e a intelixencia dos rapaces. Para que nos explique todo isto e, sobre todo, a importancia dos abacos, temos hoxe con nosco a Jorge Penabaz, que é psicólogo e director de Nenos en Santiago de Compostela. Jorge, benvido. Ola, Carlos, que tal? Non, non pensei eu cun abaco, eu pensaba que o abaco era algo como, como bueno, que tiña así como, como un encanto, non? De, ver, de verse os abacos, eh, son chineses ou japoneses, non sei. Este é o xaponés, este o xaponés, non? Sí. Eh, pero non pensei que foran aínda tan útiles na, na, na formación dun, dun cativo. Sí, pois son tremendamente útiles. Realmente é un instrumento que vai moito máis alado que en principio pode parecer, é un instrumento de cálculo que leva miles de anos utilizándose, sobre todo en Asia, este concretamente é o abaco xaponés, o uh -huh. sorban, pero digamos que nos o recuperamos eh, con unha intención que vai un pouco máis alado o simple cálculo. Vale, primeiro de nada, para que a xente lle quede claro eh, saiba do que estamos a falar <coughs> Imos a explicar que é nenos Porque eu dicía, nenos non é unha pasantía Nenos non é unha escola tradicional, que podamos pensar é un colexo privado para infantil ou primaria. Non, é é, é máis que iso. Si, sí, Nenos é unha metodoloxía educativa novedosa, moi innovadora. Claro, pero é un complemento. É un complemento, efectivamente. Non é ningún non pretende ser un sustituto, nin pretende competir porque non non temos o mesmo enfoque nin temos os mesmos obxectivos. Por iso é complementar. Causa, claro, para que a xente nos entenda ben. Entón, todo o que imos falar con Jorge a partir deste de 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 momento é para darlle algo máis aos seus fillos. Non é para eh, que os nenos perdan de dar clase. Non, non. Está a escola tradicional, donde ustedes que eran tenos matriculados ou que queiran que, que estudien ou que les queiran que estudien, que, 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 que fagan. Pero, aparte de iso, a maiores, así como hai que, que os manda inglés ou os manda música, hai outro tipo de actividades e esas actividades son das que se ocupan nenos, eh actividades formativas e desenvolvemento sobre mm. todo da mente sí, tamén. Si, eso é importante. Eso é o noso obxectivo. Realmente o que nos diferencia da escola tradicional ou da ensinanza arreglada é que nas noscoles aprenden contidos importantes, por eso non competimos, é, é, eso é un unha parte da educación da que se encargan a, a os colexios e que nos non pretendemos sustituir. Nos o que tratamos de facer é desenvolver capacidades, desenvolver memoria, desenvolver cálculo, creatividade, imaginación, todas esas capacidades que forman parte da intelixencia é o que nos pretendemos desenvolver con o noso traballo. E por que, e volvo entón a pregunta que deixamos aí no aire, por que hmm. o ábaco é tan, tan, tan fundamental, Bien. algo tan sinxelo? O ábaco é un dos instrumentos que utilizamos, non é o único, pero o ábaco é un instrumento eh, moi útil para nós porque desenvolve capacidades tan importantes como pode ser a memoria de traballo, o cálculo, por suposto, porque é un instrumento de cálculo, capacidade de visualización, capacidade de atención e concentración moi importante durante toda a nosa a, as nosas clases esta capacidade está presente durante toda unha hora a un nivel moi alto e o abaco é un dos instrumentos que nos axuda a potenciar esta capacidade. E este, por exemplo, xa que falamos de dun ábaco, eh este é o dos máis pequenos. Sí, de ese, tres anos. Os de 3 anos, nenos de tres anos comezan con con ese ábaco que é eh, un ábaco que solamente ten unha columna e no que se poden representar as unidades, solamente os números do 0 ao 9. Comezan introducímoslos sempre mediante o xogo pintando o ábaco, asociando números con colores, e digamos que o primeiro que lles ensinamos é a mover correctamente as contas do ábaco, que son estas pezas que se moven. Claro. É importante que aprendan desde moi pequenos a manipulalas do xeito correcto para cando eh cheguen a facer contas eh complexas, poden facelo coa maior axilidade e a maior rapidez posible. Non nos imos a poñer aquí ningún dos dous, pero que con esto podes chegar a facer unha raíz cuadrada. Con isto, con todos estos. Eu sería incapaz, eh? e non llevo a facer a Jorge, se ponha aquí a facer unha raíz cuadrada, que eh, nos parece moi aburridos o, os dous. Imos a outra cosa máis importante. Dicides, nenos potenciando o talento. O método educativo para desenvolver a intelixencia de forma divertida e eficaz. E, e o exemplo é ese, eh, para que agardar, non? Eh, se si queremos des desenvolver o, a intelixencia e, e potenciar o talento do, dos pequenos, fomentar tamén a creatividade, que aquí non, non, non aparece escrito, pero tamén está a creatividade polo medio, eh, a partir dos tres anos, a partir dos tres anos e aproximadamente a os 14, 12, non? Sí, eh, hasta os eh, 13-14 anos. 13-14. Estaba pensando porque o último, o última, o último bloque, como a partir dos 8 anos, sí, iban en 2-2 claro. anos, 4-12-13 anos. Sí, realmente un neno que comeza con nos eh, con 9 anos, que desenvolvería o noso programa máster, estaría 4 anos, podría estar hasta 4 anos con, con nos. Eh, que pasa? Que a realidade nos, nos di que 9, 10, 11 anos Si os nenos todavía se achegan Eh, poden entrar na nosa dinámica, na nosa metodoloxía e terminala, pero os nenos, cando comezan a nosa metodoloxía con 13 anos, temos un porcentaxe de abandono claro, maior, claro. que xa están nunha edade na que se fixan máis noutro tipo de actividades, sobre todo os nenos no deporte... Entonces, eh, comenzar con 13, 14 deberíamos años... Deberíamos desaparecer todos, eh, debería de pasar algo, no es que dos trece os da zaoito, deberíamos sí, como de, de meternos hacer en un paréntesis, y, un paréntesis, un, un paréntesis, un KitKat. <risa> <risa> sí, sí, un kitkat. Eh, ¿Sabes lo que me pasó lendo, lendo toda la información sobre vos? Que pensaba, que fuera neno? Sí. Que pena, que pena non no poder ser neno para poder acceder a, a todo isto que con tres anos eh ten eh por exemplo, deste, este é unha parte que vos chamades brain gym ou algo así. Sí, como, como cerebral. Como sinaxia, eso, sinasia cerebral. Sinaxia cerebral é eh, nós temos tres instrumentos básicos que utilizamos durante todas as, sí. eh, as nosas clases, que son o ábaco, o brain gym e despois os xogos. O brain gym É un sistema pedagóxico basado no movimento, en posturas dos corporais, que desenvolven, sobre todo, equilibrio, coordinación, así como do neno. É un, un sistema non moi conocido aquí en, en España, pero en Estados Unidos e en Inglaterra está introducido como unha actividade de máis dentro dos colexios. Isto é, un, é un sistema que foi diseñado por Paul Denison, que é un pioneiro no campo do, da neurociencia aplicada, comezou traballando, el era disléxico, e comezou desenvolvendo tra traballos e exercicios para axudar aos nenos que tamén tiñan dislexia, que é unha dificultade para comprender a lectura, e estes exercicios foron derivando, foron derivando e ao cabo dos anos convertiuse neste sistema pedagóxico que, que consta de 26 movimentos concretos, que ademais desta destes beneficios que acabo de nombrar, tamén pretende estimular de forma simultánea Os dous hemisferios cerebrais ao mismo tempo, sabes que temos o esquerdo, que é un, unha parte do noso cerebro máis analítica, máis matemática. Que hai que se potencia normalmente... Eh... Normal, no ámbito escolar. No ámbito escolar, sí. por eso vos estades un pouco sí. como que vos ocupades do... Claro, isto quedaría un pouco raro dicilo ou promocionarse así, pero eh, podería ser algo así como somos que nos ocupamos do outro hemisferio. O máis, máis emocionante. ¿no? O que intentamos realmente é potenciar os dous ao, ao mesmo tempo. E de feito, este eh exercicio de Brain Gym, moitos dos eh, unha gran parte dos 26 exercicios, o do que tratan é de potenciar a interconexión entre os dous hemisferios. Os dous hemisferios están conectados por unha estrutura que se chama corpo calloso É unha estrutura de fibras que ten moita importancia para o correcto funcionamento e o desenvolvemento da actividade intelectual. Bueno, como curiosidade, de, de diríche que unha das persoas destas conocidas da historia que tiña máis eh, desenvolta esta esta estrutura era Einstein, por exemplo. Uh -huh. Non quere dicir que os nenos que veñan anen, mais ser Einstein, <laughs> pero é para digamos describir a importancia que ten esta estrutura e a importancia que ten eh, esta conexión para que os dous hemisferios funcionen eh de forma complementaria e de forma correcta. Mira, eh pero claro, estamos teorizando moito, pero ao final a xente dira pale, pero alí exactamente que fan? Primero de nada, están en Santiago. estades en la verde Ruiz. Estamos en la verde Ruiz, que era eh para que nos situemos. Despois a dirección, claro, eh ballín, dos Tines dos Tines Compostela. Sí. Dos cines que xa non queda ningún estou pensando. Xa non queda, xa o sea, no queda ningún. Eh, que, claro, estamos... No centro nada. Claro, podemos mm. estar dando, dando ubicacións eh, referéndonos a onde estaban os cines. Onde estaban antes, claro, efectivamente. Claro, no non queda ningún. Bueno, terrible. A, es, agardemos que estos nenos eh, que desenvolvan a súa creatividade e imaginación acaben eh, ubicando de novo a cultura na a, a cultura cinematográfica no centro da cidade. Bueno, eh la Verda Ruiz, alí é onde está Nenos, que é un lugar onde se potencia o talento, pero non é unha escola de talento, sino é unha escola de eh un método educativo. É hmm. un método educativo. Entón, que se fai ali? Vamos a a ver se si explicamos máis ou menos por hmm. riba. Hai varios programas, o o primeiro eh que é o de Nenos eh entre 3 e 5 anos chámase Mini programa Mini Soroban, que é para Soroban, menos de 3 e 4 anos. Vale, hai 4 niveles, 2 niveles cada ano, e mm. este viría sendo unha hora semanal. Os menos entre 3 e 5 anos para acceder a este programa, que serían 4 niveis, pero farían 2 cada ano. Sí. Eh, o sea, en 2 anos acabarían sí, este... Sí, digamos que un... Eh, Nosotros trabajamos por cuatrimestres, Ajá. Entón, eh, un de outubro a xaneiro e outro de febreiro a maio, xuño. O sea, eles empezaron porque abriron aí nada xa no segundo cuatrimestre. Sí, efectivamente. Vale. Entón, eh, unha hora semanal, e, e que fan neste no minisoro van? Bueno, a estrutura das clases é idéntica en todos os eh, programas, tanto nos pequenos como nos maiores. Ajá. Que pasa? Que cos pequenos A metodoloxía é moito máis adaptada uh -huh. eh? e os tempos son outros tamén. Pero a estrutura dunha clase neno é a seguinte. Comezamos sempre con Brain Gym, realizando exercicios de Brain Gym os primeiros 10, 12 minutos da clase. Claro, pero isto non ten nada que ver para que a xente tampouco nos confundamos con isto que se puxo tan de moda dos Brain Games, aqueles do do móvil, de xogos no, de no, claro. No. Nada que ver, nada que ver. esta é outra historia da que falaba Jorge, que é un método que se utiliza moito nos Estados Unidos, en Inglaterra... Mm. Nos comenzamos con esta serie de movimientos corporais, utilizamos... Hai catro movimentos de Brenjin que utilizamos sempre ao principio de cada clase. Mm. Con isto pretendemos crear unha rutina que aos nenos lles aporta confianza, seguridade, chegan á clase, saben o que teñen que facer dende o principio, e algo moi importante para nós, os nenos que moitas veces veñen de outras actividades, chegan á clase un pouco revolucionados. Nos eh, axuda e illes axuda a eles a relaxarse e a prepararse para unha situación de aprendizaxe. E que decides, por exemplo, que eh, o brain gym mellora a capacidade de concentración e a autoestima. Si, o brain gym, eh, como che comentaba antes, está estuvo concebido na súa orixe para desenvolver a capacidade de lectura. Uh -huh. Entón, ten un componente que um, aos nenos lles aporta moita seguridade, os nenos máis pequenos, sobre todo, que non teñen desenvolto todavía conceptos como lateralidade. Hai un exercicio, por exemplo, moi sinxelo de Gym, que é a marcha cruzada, que é tocar coa man dereita, rodilla esquerda Ajá. e ao revés. Bueno, isto é un neno pequeno, se si yo, si dís que faga isto, vai a tocar coa man dereita a rodilla dereita. Bueno, nos lhes axudamos, por exemplo, colocando gomas de, de color azul na man dereita, na rodilla esquerda, entón para eles ser moito máis eh, doado asociar color con color, que esquerda e dereita, que eles todavía non teñen desenvolto este concepto, non saben que, que significa esquerda e dereita. Bueno, vamos desenvolvendo deste, deste xeito tamén está este concepto de lateralidade. O sea, Brain Gym son exercicios dese de tipo eh, que, sí. que empezades cada clase. Efectivamente. Ou, un exercicio tamén moi sinxelo de Brain gym que incluso para nós eh, non é que sexa costoso, pero sí que xa ten un... Eh, é dibuixar, ou escribir, ou pintar coas dúas mans ao mesmo tempo. Figuras simétricas. Sí, sí, bueno, sí. É un exercicio que tamén estimula os, os dous hemisferios cerebrais ao mesmo tempo e que, que resulta moi, moi útil para isto que falábamos antes de eh, reforzar esa estrutura, esa conexión entre os dous hemisferios. Vale, e que máis fais nunha clase? Bueno, digamos que os primeiros minutos se dedican a breñín, despois comenzamos co ábaco. O ábaco dedicamos unhos minutos a, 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 digamos, que a de estar a técnica de movimentos correcta, uh -huh. sempre é o primeiro que ensinamos. As contas de abaixo súbense co dedo pulgar e o resto de movimentos se fan co dedo índice. Sempre eh, praticamos a técnica antes de comenzar Cálculo o sea, co. con esto e súbense suben... Co pulgar e baixense ah, con esto. co índice. Vale, con índice. E a conta de arriba, que é a conta que ten uh -huh. un valor de 5, se move, se sube, se baixa co dedo índice. Ajá. Este é o movimiento correcto e sempre practicamos a técnica antes de comenzar co co cálculo. Despois facemos cálculo propio co Brain Gym, sumas, restas ou o que toque ese día, durante tamén 5 minutos, e despois facemos un exercicio que resulta curioso, pero que é realmente o objetivo que é que os nenos fagan cálculos como se si estuveran utilizando o ábaco, pero sin o ábaco. Se chama ANZAN. É eh, cálculo mental, mental. Mentalmente, sí. Que esto tamén é no es un método xaponés, non? Sí. Os nenos pechan os ollos e nos llevamos dicindo as eh, operacións que teñen que fazer e eles van movendo na súa imaginación as contas do ábaco e teñen que dicir o resultado ao final da, da operación desenvolvemos eh, todo, en toda a clase está diseñada con exercicios de moi corta duración e de o que máis dura dura 4 minutos e hai exercicios de un minuto entón non ahora conseguimos que os nenos mantenhan un nivel de atención moi elevado e que non se aburran, que non claro. se despisten todos os exercicios deste tipo es que tamén un ex exercicio de escritura rápida. Después vamos, a falar do distintimos, eh, es, iba a falar, deso de iba a falar. Facemos un parón nesta, nesta conversa con Jorge Penadat, que é o director de nenos, que é un método educativo pois pues, moi innovador que acaba de chegar a Compostela, e o que lle quería preguntar o dos, o dos dictados que parece que aquel lo que nos parecía a todos pero un ladrillaco, pois pues, que final era bo, aquilo de de tomar nota mentres es que alguén bailendo. Regresamos agora á conversa de Jorge Penadat. Libraría Cauceiro, no corazón de Compostela. Cinco plantas con una amplia oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil y e galega, guías de turismo, novedades en español, disponemos de una sección con numerosos ejemplares en oferta. la Praza de Cervantes, Libraría Cauceiro. As tres propostas de hoxe da librería Couceiro son, cando menos, moi apetecibles, pero son como moi variadas. O meu creo que nesta semana xa un... bastantes cousiñas, estamos nunha época na que xa se empeza pois, a coller outra vez o, o ritmo, o ritmo de, publicación, ritmo de publicación, de sí. publicacións. hai tres cousas que, bueno, eu casi empezaría por este, porque é moi curiosa, ademais é unha autora... É unha edición preciosa. Preciosa, do selo editorial de Rinoceronte Susi Books, pero que ademais é unha autora que xente das nosa idade para baixo, casi todo con por un dos seus personaxes máis, máis importantes, que foi Pipi Lanström, e que acaba de sacar en galego os nenos de Bullerbyn. Os nenos de Bullerbyn, de Astrid eh, Lindgren, que era o que foi acto, autora de, de Pipi Lanström, e, e é unha, unha noveliña eh, para todos os públicos, porque isto de dicir público juvenil é un pouco pra... sí, para... Eh, hai certa literatura que, que, que encadra calquera idade. Calquera idade. Pois eh, fala de un, dous, tres, catro, cinco, seis amigos que viven unha aldea tan pequena aldea tan pequena que non teñen tempo para aburrirse entón ali construen cabanas, van pescar, dormen na palleira e fan carreiras na, na neve Eu queria falar de dúas cousas Primeiro, eh, xa que estamos falando da, da autora é moi, moi chulo que aquí ao final da edición ven como unha especie de, de, de pequena de biografía no xo, no xo e conta que aínda que ela foi moi coñecida por por Pippi Lanstrom que está que está mm, eh, inspirada na súa filla Karin, eh, escribiu eh, un cento, o sea, ten un cento de libros publicados e eh, traducida a máis de 80 idiomas. Ti pensa que todo aquilo que sale na tele, como ti te ben sí. ten moita máis repercusión. Ela, claro, ela foi esa serie que saliu a todos os niveis, non só en España, senón en un montón mundo. de países que foi a que realmente dou a coñecer a autora. E eh, aquí, o eh, outro que quería falar era da, eh, da edición de Sushi Books, que é maravillosa, e, e por exemplo, gustame moito que estaba fixando nunha cousa uh -huh, e que creo que este libro realmente son eh, a, a xuntar tres publicacións diferentes da, da autora, mira. Sí, sí, sí. Título dos, orixinais originais suecos. Entón, este que nos compramos en Galicia, en galego, realmente son tres, orixinais originais eh, suecos. E dicía que me gustaba moito de Sushi Books esto que pon o principio de este libro, regalaron yo a gañou uno, mercou ou atopou para que, marque, sí, sí, sí. para que marques ou marques como, como chegou a ti. Hay un punto diferente o libro. Ben bonito, eh? Ramón Caride, o Sango dos Camiños, que vende reeditar unha novela que que xa obtivo un premio no 2003, que, según podemos ver aquí, se si non me equivoco, era o Risco, sí, sí justo, premio sí. Risco 2003, e que ora reedita Xerais. Ramón Caride fai o premio Risco era un premio de, de literatura ou un premio de literatura fantástica e entón el fai como unha road movie vertixinosa con tres personaxes completamente eh, diferentes pero diferentes e distanciados incluso no, no espazo e con esta o recuperar esta novela culmina unha, unha triloxía narrativa que lle chama de sombras e de lume integrada tamén por soños eléctricos e Sarou xar, xar, Louzós. O sangue dos camiños, eh, unha novela, como dicíamos, eh, que parte dunha, dunha normalidade para chegar a unha fantasía, porque fala, pois, eso, nunha cidade descoñecida unha escritora atormentase ca desaparición da súa amada, mentre tanto, en Nova York, unha zafata trafica con extrañas mercadorías, en a Bretaña, unha muller terá un encontro inesperado que rematará por mudar a súa vida. Tres personaxes diferentes eh, que dan eh, pé a este sangue dos camiños de Ramón Caride. E para rematar a última obra dunha das autoras ahora xa consagradas da literatura galega, que xa con ensayo moi relacionado a ca súa actividade. Ela mm. é unha persoa moi, moi ben sellada aos movimentos feministas e movimentos alternativos, e ven de sacar en xerais tamén esta pequena peza de ensayo pois moi relacionada co, co que ela no, está máis involucrada. María Rey Móndez, eh, en a alternativa está aquí, pois non sei se a primeira vez, pero bueno, eh, que sí que, que vincula a súa, o seu traballo literario co traballo da, da ONG. Bueno, fixera algo xa de, tamén fixo de... Fixo máis cousas de ensayo, pero bueno, esta sí que está moi, moi ben sellado o que ela está agora moito máis eh, metida a fondo eh di aquí a alternativa está aquí parte dese de afán de buscar as solucións onde xa se atopan, principalmente na nosa man. E eh, despois claro, volvendo un pouco a a súa laboura na na ONG eh, implicadas, eh polo desem, no desenvolvemento, pois eh, di, eh na nosa na man eh di eh, principalmente na nosa man e sobre todo na man das mulleres do sur, que dende longo tempo traballan a leira do común o que te dicía, mm, variado como Moi variado, eh, pero moi, bueno, por lo menos a mí parecen como moi moi interesantes os tres. Pois pues procuraremos que as seguintes sexen tan interesantes ou máis. Pensamento, literatura fantástica, pero non de naves espaciais, e <laughs> sobre todo eh o o o bo que ten recuperar un traballo, parece que agora todo ten unha caducidade inmediata pois un traballo do, do 2003 eh, dez anos despois ou once e eh, a nai de Pippi Landström chega, con, chega a Galicia con tres obras publicadas nunha e que aquí se chamará o que se chama Os nenos de Bull, Buller, Buller Bean Buller. Da a semana Da vindeira semana, si é que non temos a visita a algún autor como sorpresa Claro, como foi o caso de Carlos Negro, pois, o mellor Pois, intentaremos pois, bueno, ir que tamén os propios autores fagan pois, un pouco de, de publicidade ou dar a coñecer de outra maneira a visión dos seus libros. Pois vémonos a vindeira semana aquí, en Couceiro. Desde el 13 al 30 de marzo comienzan nuestras jornadas de cocina conventual. Es un menú de 19 euros que consta de tres primeros, tres segundos y tres postres a elegir. Eh, hemos pensado que este precio es un precio pues, muy asequible y brindar la posibilidad para que todo el mundo pueda venir a conocer estas, estas jornadas. Hacer esta selección también hubo dificultades, ¿no? Para no repetir siempre potajes. Pues aquí intentamos meter un poco de, de, de verde, ¿no? De algo de potaje, algo de algo con huevo, a alguna ensalada, ¿no? Pero básicamente sí eran potajes, fabas, mucha verdura, caldo, caldo de calabaza. Seleccionaros que me parecieron más atractivos o los que nos parecieron porque aquí trabajamos un equipo grande. o todo o equipo casi estamos implicados do, de, de comercial, dirección, cociña, ¿no? porque foron moitas horas, enda que parezca que non, para este traballo. igual que un o pollo en pepitoria, que es una receta clásica de siempre, que está muy rico y que ya se ve casi de hacer, ¿no? A blanqueta de ternera, que otro plato para mí riquísimo y que tampoco ya apenas se fai, eh, alguna crema, alguna sopa que veremos, que también son, me, me sorprende, ¿no? Y de que son todos, bueno, partiendo de una sencillez y... y como se dice, pero bueno, tengan un toque, ¿no? Ahí. aquí temos unha pequena representación de que van a ser os nosos pratos durante estas xornadas conventuales. Este sería un potaxe de, de fabas con mexillóns. Intentamos coller unhas fabas de boa calidade, eh? e, así como os mexillóns da ría. É eh, un potaxe tradicional, basicamente, sin, sencillo. ¿no? Temos un polo de corral eh, en Pepitoria. Isto, basicamente, eh, leva almendra, azafrán, azafrán en rama e, e logo unha o de arriba é unha mimosa bueno, chamamos de mimosa é eh? ovo cocido e, e perixel picado nada máis temos os postres unhas chulas de, de poden chamar así ou fritos de, de, de mazán ou bueno de diferentes formas de podemos chamar que é unha masa con, con, con mazán rallada Y luego hay frito y un poquito de, de azúcar por arriba. Y un esobispos, nombre también curioso y así como a forma. Eh, esto es como una, una masa eh, que le va a pan, pan que puede ser do día anterior, remollámoslo con un poquito de, de leite, botamos de huevo, un poquito de azúcar, luego damos de esta forma de kenef, freímoslo y, y cocémoslo un poquito en leite con canela emplatámoslo y y riquísimo Sí, nosotros este año en concreto, con motivo del octavo centenario de la Peregrinación de San Francisco de Asís a, a Santiago, nos queremos abrir a, a la ciudad y que mucha gente que todavía no nos conoce o que nunca ha visitado nuestro restaurante, pues pueda conocerlo y qué mejor forma que con unas jornadas de cocina conventual, con un menú muy asequible y bueno, pues dentro de un convento, vivir una experiencia, yo creo que única. La idea que teníamos es un poco volver a los orígenes a lo sencillo, ¿no? eh, pues, la gente que venga pues, podrá ver el, el comedor eh, con el mobiliario que, que existía en, en aquellos días, eh, bueno, pues, fuera de atrezos, de, eh, de grandes manteles y, y demás, eh, para que vean lo auténtico, la esencia de lo, que, bueno, pues, de, lo que, de lo que era un comedor de convento ¿no? y pues, vivir esa, esa experiencia de comer como comían los frailes. Pues sí, es eh, un contraste de, el, el contraste de la cocina actual, de lo que hacemos pues, todos los días en grandes banquetes y en el restaurante La Carta, con esos platos eh, bueno, pues, totalmente antiguos, eh, respetando las recetas originales, con donde prima el producto y, y, y la cocina lenta y, y con mimo. La verdad es que es una, bueno, pues una sorpresa que invito a que, a que todos pues, puedan eh, descubrir eh, pues, platos que en muchos casos pues, han quedado en el olvido. Queremos que a través de estas jornadas de cocina conventual eh, muchos encuentren esa excusa para, para cruzar esas puertas del, de un convento que posiblemente nunca hayan venido y que les recibiremos con los brazos abiertos donde podrán pues, conocer alguno de estos claustros en el cual estamos y donde se puede ver al fondo pues, los arcos góticos de... Eh, que es lo más antiguo de este convento de finales del siglo XIII. Yo creo que es una... Una oportunidad única y desde aquí pues invitar a, a todos los compostelanos, a todos vuestros televidentes para que se acerquen a San Francisco. Justo finalizando estas jornadas de, de cocina conventual, del 27 al 30 eh, tendremos unas jornadas de puertas abiertas al, al convento. Entonces, bueno, pues todo aquel que esté interesado eh, se podrá anotar para, para estas visitas guiadas eh, a diferentes horas en donde podrán descubrir toda, ¿no? pues toda la historia del, del convento, de la mano de un fraile y bueno, la verdad es que va a ser una oportunidad única de, de conocer el convento de San Francisco. Hoxe en Santiago sí estamos a falar con Jorge Penabaz, que é o director de Nenos, que é un centro educativo eh, que acaba de chegar a Compostela cun método eh, moi innovador, do que le vamos falando xa un cachiño, e, e falábamos eh, que vos eh, logrades algo que é moi importante nos nenos en xeral, que é manter a atención dos rapaces, e porque tenes exercicios moi cortos, eh, eh como moitos, non? E entre eles, por exemplo, ti falabas do dictado. Sí. Que pensábamos sí. que non valía para nada, pero pero ao final sí que ten, sí que ten eh, unhas utilidades como tamén o prestar atención, sí. escoitar Efectivamente, nos, eh, a clase está diseñada eh deste xeito precisamente para potenciar a atención e a concentración durante toda a hora que dura que duran as nosas clases. Os dictados eh indirectamente unha das eh, das capacidades que potencian é a atención nos utilizamos os dictados sempre ben con ábaco ou ben en, en papel tamén para potenciar dictados con ábaco dictados con ábaco para potenciar memoria de traballo, memoria a corto plazo por exemplo facemos dictados este no ábaco dos, dos maiores vamos dictando números e eles teñen que poñelos ir poñendo no ábaco en cada columna os números que nos vamos dictando por exemplo no de 17 columnas poderíamos dictar ata 17 números eh un de unidade 9, digamos. Ben podemos dictar 15, 13, 18 e e eles van colocando de forma correcta os números no ábaco. Tamén nos sirve para em eh, adestrar a técnica correcta nudo, do movimento. Na, na vida se me ocurre, pero claro, ten toda a loxica. Hmm. Speed eh listening. Este é un exercicio de moi similar aos dictado. Sí. É o que o que facemos é eh, dicir unha serie de números, eh, empezamos con tres números, por exemplo, e a medida que os nenos van desenvolvendo esta capacidade de memoria de, a corto plazo, memoria de traballo, vamos aumentando os números. Por exemplo, dicimos tres números e os nenos teñen que escribirlo en papel ou no ábaco, uh -huh. pero cando nos digamos, por exemplo, utilizamos unha palabra máxica, que é pelo. Sí. Entonces, eu digo, 4, 9, 7 e empece, sigo falando, non, non poden escribir, e a, no medio da, do, digamos, de, de deste de período de despiste, eh, que eh, digo pelo e eles teñen que escribilo. Pero teñen, en todo este tempo que eu estou falando, como segundos, teñen que manter os números na súa memoria. Isto é un, un, traballo para desenvolver memoria de, memoria de traballo, memoria a corto plazo, e atención tamén, a, atención porque teñen que estar atentos a cando eu diga palabra pelo. E eh, pelo era o exemplo que poñía, non é que sempre a palabra pelo se xa <laughs> a, a clave. Eh, eh, sempre tenes tamén xogos e actividades. Si, sí, o xogo é o tercer instrumento que nos utilizamos. Utilizámoslo para intentar sempre, todo o instrumento que utilizamos ten ese componente de desenvolver algunha capacidade. O xogo nos sirve para desenvolver creatividade, imaginación, E tamén hai xogos que desenvolven a capacidade de atención. Temos xogos pois desde o Tangram que está presente en todos os colexios, as pezas de madeira ou o Lupo, que é o noso xogo estrella, por así dicilo. Que o bonito do Lupo é eh, eh, algo que, que estaba gardando a final eh para para falar nada un, un minutitiño, eh é que está deseñado por un arquitecto galego. Está desenvolvido aquí en Galicia. Eh é noso, eh, está feito por nós e nenos como é unha, unha iniciativa tamén galega, pois eh, utiliza o lupo para aquí o vedes ha o lupo para eh, bueno, para dar as clases e co lupo podense facer cousas tan divertidas como isto. A que vos recorda isto? Si, sí, é un un váter. E o pon aquí, eh, non é ten aquí dúas dúas opcións que é como facelo o estuche e como facelo o batter co co lupo que ya, os rapaces lle fai moita gracia. Mm e falávamos do eh de que sodes galegos, de que eh apostades por Galicia, de que eh o arquitecto que fai que fixo o lupo sí. foi o mesmo que deseñou o interior dos dos centros. Dos, que isto faise, por exemplo, en Isto faise nunha carpintería da Costa da Morte. Da Costa da Morte, bueno, que que como todas as mesas, o mobiliario que utilizamos eh no sé, aparte de potenciar o talento, as capacidades e, digamos, que crear postos de traballo indirectamente tamén intentamos que outros sectores se beneficien desta de, de actividade. E apostando pola terra tamén. Claro, por suposto. Moi interesante, insisto, quen fora neno? Si, sí, a verdade é que eu, desde que conocín o, a metodoloxía e, por exemplo, agora fai uns meses que terminamos a ter o local, Eh, de completar la obra cuando vino el local terminado dicen la verdad de es que o que diste que fuera neno quien pudiera volver voltar a ser neno eh, sobre todo hay un allí una esquina no, no local no centro que es donde se van donde se sitúan los nenos más pequeños de 3 y 4 años que la verdad es que bueno es espectacular y eh, que estás eh, trabajando ya o sea, xa estades eh, traballando a pleno rendemento e que incluso sábados traballades e que ides ter actividades que só teñen que estar moi atentos eh, para as épocas de Semana Santa sí. en principio, verán, claro, como están as cousas como para pechar eh. En... claro. nos comezamos as, o que son as clases onde desenvolvemos a metodoloxía nenos o 17 de febreiro agora eh, nos meses de abril, maio Vamos a introducir tamén os, os nosos actividades chamadas de ocio inteligente, uh -huh. que as introducimos os sábados, e eh, donde tam, ainda que non desenvolvemos exactamente a programación didáctica que desenvolvemos durante a semana, tam, en, facemos actividades máis concretas, máis puntuales. Pero que pues, se ve un pouco o espírito sí, do neno. Sempre tamén. con ese componente de aprendizaxe, claro. de desenvolver algún tipo de, de capacidad. E despois nos meses de verán, En Semana Santa tamén temos programacións especiais para, para verán, para vacacións. Digamos que pretendemos ser unha alternativa ao que son os campamentos, campamentos urbanos, claro. eh, pero sempre con este componente de aprendizaxe, de intentar desenvolver as capacidades intelectuais. Jorge, moitísimas grazas. Moitas gracias a vos por convidarnos ao vosso programa. Que vaya todo moi ben. Eu agarro que sí, eh? Esperemos que sí, a verdad. Eh, que hai que darlle, bueno, non sei, que non son quen para darlle, para dar consellos a ninguén sobre os seus fillos, pero penso que os fillos hai que darlles o mellor. E o mellor non son os mellores xoguetes, o mellor é a mellor educación. Un exemplo, e a teñen aquí o carón da casa e nenos, potencia o talento. Están dende hai na diña, en Compostela, e hai que aproveitar todo o que lle poden ofertar os seus pequenos. Nos marchamos, estamos en Santiago, sí, en Correo Televisión. Seixan moi felices.